Bueno, pois o caso contrario topámoslo en Muros, Rocío? Porque marcha don Daniel, o párroco de Muros, dos últimos 8 anos, e a verdade é que os veciños están tristes, pero marcha don Daniel non é correcto dicir, Rocío. No. Non é correcto. Por qué? No. Porque realmente, atención, o párroco de Muros marcha só 12 meses, colle un ano sabático. E os veciños están tristes, pero hai veciños que non entenden isto de que un cura poida coller ano sabático. Significa que durante 12 meses pois non oficia misas, non hai enterros, non fai nada diso, pero non colga os hábitos, porque ao cabo dos 12 meses volve á parroquia. Eu non tiña nin idea que os curas podían coller un ano sabático, a verdade é que non, pero os fregreses aí de Muros collen a palabra a don Daniel e eles din, pois se marcha e di que vai volver, é que vai volver. Claro, algúns entenden que despois de 8 anos con eles, pois este algo canso e que ir a despexarse. Outros fregreses, hai que dicilo, non o entenden tanto, Agora o que lle salta a todos é a dúbida. Xa hai un párroco que o vai a sustituir, pero non saben se se entenderán ben ou non con el. Hai 8 anos don Daniel chegaba a esta igrexa, foi hasta este mesmo domingo o cura de Muros, pero agora decidiu colgar a sotana e pedir un ano sabático, e aínda que non é un adeus definitivo, como reaccionará a veciñanza ante esta decisión? Que marchou o cura que tiñades aquí en Muros. Aquí? Marchou. Non temos cura. Iso sí que non o sabía eu. Non me digas, pero tú eres daqui? Sí. Eu tamén me enterei pola mañán. Ah, carai. Si, é que Que te parece? a me mandan eles, veñen, marchan, é que non sei por que marchou. Temos monxas abondas. E como están ustedes porque se marchara o cura, que parece ser que era moi querido? Querido. Un pouco moderno demais para as vellas. Pero bien. Lógico que nos dá pena. Cando un se está acostumbrado a él, pois síntese. Como outro que tuvemos, de traballador e de Santa Comba, dixo. Oíses, cos rapaces levábase moi ben. A máscara rapaza levábamos de excursión a moitos sitios. A máscaras chicas. Con todo o mundo levábase moi ben. E saben os motivos de por que se marcha? Eu nin idea. Sí, pero diz que eso, que non quer ser máis cura, di a xente. E agora a ti que che parece que pido o ano sabático? Moi mal. E los demais temos que traballar. A mí pareceme moi ben, porque don Daniel era moi chico yeye. Debías de estar farto sin ir ao ano sabático, entón agora vai ir. Vai se encher ben e despois volve. Eu ainda non creo que pedir o ano sabático porque estaba moi cansado, porque tiña axudas para todo. Tiña sancristanas, sancristáns, pero tiña máis sancristanas que sancristáns. Xa dicía, ele solamente dicía a misa. As hostias levaban ya eles. Ai, sí, tiña axudantes e axudantas. Tiña axudantas. E sorprendeu-vos que tomara esta decisión? Sorprendeu-nos. Que quixera ir ao ano sabático. Eu gostei moito de menos o don Casimiro. Que era o de antes. Sí. Pero don Daniel levaba anos aquí no pueblo. Era un cura que cooperaba moito co pueblo. O que ten que é eso, cada día vamos perdendo a pouca fe que temos. O párroco fala dunha decisión necesaria e meditada, pero non se saben con certeza os motivos que o levaron a apartarse temporalmente do sacerdocio. Por iso hai variedade de opinións e de teorías aquí nas rúas de Muros. Iso sí, nas redes sociais a parroquia quixo lanzarlle unha mensaxe cariñosa de despedida e tamén onde se poden ler varios comentarios de cariño cara a don Daniel. Por certo, nós tamén intentamos falar con el, pero declinou facer ningún tipo de declaración. Pois para que non os saibades como a nós, agora xa sabemos que sí, que os sacerdotes poden colgar os hábitos de xeito temporal, e xa sabendo o espiño queremos afundar un pouquiño máis nisto, Por suposto, e xa a esta hora falamos co párroco do Courel, Jesús Río. Moi boas tardes. Boas tardes. A ver, Jesús, claro, nos extrañounos, a verdade é que eu non tiña ni idea personalmente de que os sacerdotes podíades pedirvos un ano sabático ou un tempo, digamos, de descanso. Non sei se é algo extraordinario isto que pasa co párroco de Muros ou é algo máis común do que pensamos, don Jesús? Non, é algo, a ver, non é colgar os hábitos, non sigue sendo cura igual, é algo extraordinario. Polo general, eu nunca pedín, é dicir, eu non conozco ninguén aquí na diócesis de Lugo que pedira un ano sabático. Si sei de algún compañeiro que ás veces tuvo que deixar a parroquia meses, pois por problemas de saúde personal ou por problemas de saúde de algún familiar. Eu supoño que será, como tamén escoitei,
vamos, que iba a ser un ano que despois volvería, o máis probable, o que creo eu, é que se cadre por algún problema de saúde. Claro, don Jesús, poñémonos no caso de que non sexa por un problema de saúde, non? Que pode facer este sacerdote neste ano? Pode facer outros traballos ou ten restriccións? A ver, habrá unha razón pola que pedira o ano sabático, e dependendo de cal sexa a razón, así será a labor na que este. Se é por problemas de saúde, pois terá que a súa vida terá que estar ordenada pois conforme a recuperar esa saúde. Han de ser cousas, é dicir, pois dependendo do problema polo que solicitara o ano, pois así estará entretenido en algo que sexa compatible con esa situación. Obviamente, don Jesús, ten que haber unha razón para levar a este párroco, compañeiro seu, a pedir 12 meses de parón, ten que ser pois unha razón de peso, pero a verdade, hoxe ali en Muros buscamos e atopamos moito cariño hacia o seu párroco, pero tamén nos chamou a atención, don Jesús, imos introducir isto que dicía unha veciña para preguntarlle polo cansanzo dos curas, porque vostede disto sabe bastante de levar moitas parroquias, pero isto dicía esa veciña de Muros sobre o seu párroco que ela moi cansado non o vía, mirade para aí. Eu ainda non creo que pedir o ano sabático porque estaba moi cansado, porque tiña axudas para todo. Tiña sancristanas, sancristáns, pero tiña máis sancristanas que sancristáns. Xa dicía, ele solamente dicía a misa. As hostias levaban ya eles. Ai, sí, tiña axudantes e axudantas. Tiña axudantas. A ver, don Jesús, que é isto de solo dicir a misa e despois, bueno, pois o resto facía o axudantes e axudantas. Un cura fai moito máis, verdade? Claro, dicir, eu estuve nunha parroquia urbana. El estaba solo nunha parroquia, éramos 3. Cando chegaba as semanas que tiñamos de vacacións, un estaba desexando que chegaran esos días para desconectar. Agora estou na zona da montaña do Caurel, non teño unha, estou solo, que teño 20, eu vivo moito máis tranquilo, dicir, non é solo o que se ve, a xente solo ve pois a misa ou solo ve, etcétera, pero dicir, ás veces hai moito máis traballo co da misa. Ás veces, dicir, queremos comprometer con tanta xente, con tantas cousas, que, sobre todo, cando un empeza, ás veces un non sabe dicir que non. E iso, ás veces, pode ir queimando a algunhas persoas. Non é, a xente só ve o cura na misa e nos sacramentos, pero hai máis cousas que é o que non ve a xente. Dende logo, don Jesús, vostede non cumple esas estatísticas de que un cura leva de media 3 parroquias, porque xa nos está contando que leva moitas máis. O que pasa é que, a ver, nós queremos entón que nos quede claro, durante todo este tempo de ano sabático que vai acoller o seu compañeiro, esos hábitos siguen, non? En pé. Sí, ele sigue sendo cura. Dicir, ele sigue sendo cura. E supoño que dependendo de se é por problemas de saúde, pois terá que ser o que estea a realizar pois compatible con ese estado de saúde. Se é outra cousa, pois o que estea a realizar será compatible con iso. Oiga, don Jesús, vostede non pode facelo, obviamente, quedaría feo, pero pode ser un chisquiño malo, vaimo permitir. Vostede di que leva 20 parroquias aí na montaña de Lugo, case nada. Sí. Dá moitísimo traballo. Pero entre vostede máis eu, agora que non nos están escoitando moito na montaña de Lugo, que seguramente que non nos están vendo moitos, vostede algún día podese pillar libre que hai aí un irmão xemelgo, o seu irmão xemelgo, que tamén é cura, que don Jesús, a min cústame diferencialos e o mellor pode facer pasarse por vostede ou que? Pois ten vido a algún funeral que eu non podía atender e a xente pois pensar que son eu, excepto a xente que tes máis relación, que se dan conta de que non son eu, pero dicir, a xente tense levado unha sorpresa. Oye, e o seu irmán tamén está aí na diócese de Lugo, don Jesús? Está na diócesis de Lugo, está un pouco lonxe porque ele está na zona de BCRA, pero ás veces que teño compromisos que non podo atender, porque teño un funeral na outra esquina e outro no outro extremo das miñas parroquias, e ten vido el ter misa en algún sitio. Había xente que o sabía, pero a maior parte da xente non sabía que era meu irmán. Moitos nin se enteraron. Solo a xente que se encontrou el
E ca que falou, pois houve algunha xente que se deu conta, pero a maior parte da xente non se deu conta de que era meu irmán. Pois, don Jesús Río, cura do Courel, foi un verdadeiro placer falar con vostede, dende logo, é unha persoa maravillosa, mandamoslle un bico xigante para vostede tamén para o seu irmá e agradecerlle estar connosco hoxe na Hora Galega. Moitas gracias.